Ola, que tal? Este vídeo que vou gravar agora, a idea que teño é facer un último repaso a esta unidade 1 da área de Ciencias da Natureza que ten varios apartados. Entón, este vídeo podevos valer quizáis como para facer este repaso final. Eh, Vou empezar falando un poquinho das partes que ten o tema, que estivemos tratando nas últimas semanas, realmente ao longo do trimestre. Foi un tema longo, creo que tamén o traballamos parándonos ben en cada parte para que todo quedase o máis claro posible. E agora é o momento pois de comprobar que é o que aprendimos durante todo este tempo. Así que vou ir repasando esa presentación que fun facendo. Realmente unha presentación que ten relación co que aparece no vosso libro de texto. Entón, veredes que os contidos evidentemente son os mesmos e que realmente vai en paralelo. Pero, bueno, imos facer ese repaso para que non quede ningún apartado sin comentar. Tema 1, como vedes aí, o título que tiña é a materia e a enerxía. Esas dúas cousas que están bastante relacionadas. Cando continúe o curso iremos, evidentemente, mirando outros apartados das ciencias. Quédanos por mirar o apartado que ten que ver coa tecnoloxía, e despois meteremos nos seres vivos, o corpo humano, en fin, nesas partes que quedan pendentes para o resto de curso. Pero nesta, fixen un pequeno índice, un pequeno, longo índice, depende con que o comparemos, como a sempre, no que vou indicando as partes que ten esta unidade. Evidentemente, xa o propio título xa indica, fala de materia e enerxía, pois hai como dous apartados, non? Todo o que ten que ver coa materia, coas súas propiedades e características, e o outro apartado que ten que ver coa enerxía, formas de enerxía, fontes de enerxía. Entón, teré claro esas dúas grandes partes que ten esta unidade, que xa aparecen no título. Empezamos pola parte que ten que ver coa materia. Nesta presentación fixen esa división nas diapositivas, as que son de fondo verde son as que tratan sobre a materia e as súas características, e as que teñen o fondo vermello son as que falan da enerxía. Eso pode axudarnos a ter na cabeza un poquinho o esquema do tema. A materia. Ben, na materia, como di aí, que é a materia do que falamos ao principio, non? Todos os obxectos que nos rodean son corpos, están feitos de materia. Todo o que nos rodea está feito de materia. Nós mesmos somos materia. Este micrófono que teño diante é materia, o ordenador é materia, pero tamén o aire que me rodea tamén é materia. Existen moitos tipos de materia, moitos tipos distintos de materia. Os garfos, por exemplo, como os que vedes aí na imaxe, pódense fabricar, por exemplo, con plástico, como o primeiro, pódense fabricar con aceiro inoxidable, como é o segundo que aparece aí, ou pode fabricarse tamén con madeira. Cada tipo de materia é unha substancia diferente. E aquí aparece outra palabra importante, que é a palabra substancia. É dicir, substancias son os distintos tipos de materia que existen. Unha vez que sabemos, entendemos que todo o que ocupa un espazo é materia, pois podemos despois empezar a diferenciar os distintos tipos de materia. E cada tipo de materia é unha substancia, como dicimos. Ben, cales son as propiedades da materia? Cales son as súas características? Pois podemos tamén clasificalas, como viramos na aula, entre as propiedades xerais e as propiedades características. As propiedades xerais son aquelas que teñen todos os corpos, toda a materia. E podemos falar de masa e de volume, que miraremos despois, a continuación, na seguinte diapositiva. Hai outras propiedades que son características, que son propiedades únicas das sustancias das que falemos, non? A súa cor, o seu sabor, a súa dureza, a súa densidade. Todo eso son características que se van diferenciando dunhas sustancias a outras. Aí na imaxe vedes que son sustancias diversas, diferentes, con características diferentes, pero todas teñen en común que teñen masa e teñen volume. Imos falar desto da masa, que é unha cousa tamén das que falamos ao comezo deste tema, desta unidade, que é a masa e que é o volume.
E con esas dúas cousas poderemos despois falar do que é a densidade. A masa é a cantidade de materia que ten un corpo. Canta máis materia teña, máis masa ten ese corpo. A unidade de medida da masa é o kilogramo ou o gramo. Para calcular a masa dun corpo utilízanse as básculas e as balanzas, como por exemplo esa que vedes aí na imaxe. E poño tamén, inclúo aí, unha cousa que explicamos na aula, que, aínda que gardan relación, convén non confundir masa con peso. O peso varía segundo as circunstancias, a masa non. Falamos disto, de que a masa dun corpo sempre é a mesma. O peso varía. Por exemplo, o meu peso do meu corpo é distinto na Terra que se estivese na Lúa, por exemplo. Porque a forza de atracción é diferente. Entón, o peso variaría. Na Lúa pesamos menos, porque a forza de atracción da Lúa é menor que a da Terra. Entón, aí vemos como hai variación. A masa non varía. A masa é a cantidade de materia que eu teño, que ten o meu corpo. E iso é igual na Lúa que na Terra. É dicir, que aínda que coloquialmente na nosa vida cotiá falamos de peso e masa como se fose o mesmo, realmente a masa é algo que é permanente e o peso varía dependendo das circunstancias onde nos atopamos. Por iso non son a mesma cousa, aínda que coloquialmente o consideremos como a mesma cousa. Resumindo, a masa é a cantidade de materia que ten un corpo. Canta máis materia ten un corpo, máis masa ten. Falábamos tamén na clase que, por exemplo, cando falamos desas canicas coas que xogades, unha canica, se ten máis cantidade de materia, ten maior masa, ten maior peso, dicimos coloquialmente. Pesa máis esa canica que, por exemplo, unha bola de plastilina, que pesaría menos, que tería menos masa, menos cantidade de materia. E a outra propiedade xeral é a do volume, que ten que ver co espazo que ocupa un corpo. O volume é o espazo que ocupa un corpo, o espazo que está ocupando ese corpo. Lembrade que o aire tamén ten volume, tamén ocupa espazo. A unidade de volume é o metro cúbico ou o litro. Tamén podense medir o volume ou en metros cúbicos, ou centímetros cúbicos, por suposto, ou en litros. Hai unha equivalencia. Un metro cúbico equivale a 1000 litros. Se se trata de líquidos, o volume mídese mediante recipientes graduados, como as probetas, como que tedes aí na imaxe. No caso dos sólidos, hai que medir a longitude, a anchura e a altura para saber o seu volume. Pero coñecer o que significa o volume, que significa o espazo que ocupa un corpo. Canto máis espazo ocupa un corpo, maior volume ten. E en relación con estas dúas cousas, coa masa e o volume, podemos falar de densidade. A densidade dun corpo calcúlase dividindo a súa masa entre o seu volume. A unidade de medida da densidade é o gramo por centímetro cúbico. Gramo por centímetro cúbico, como vedes aí no texto. E por poñer algún exemplo, o mercurio é máis denso que a auga. Así, un centímetro cúbico de mercurio ten a mesma masa que a 14 centímetros cúbicos de auga. É dicir, que pola mesma cantidade, na mesma cantidade de auga e de mercurio, pesa máis o mercurio. Vamos poñer unha imaxe de algo máis da vida cotiá. Como vedes aí, temos aí un vaso no que hai auga e hai aceite. Este efecto curioso no vaso, que se diferencian as dúas cousas, o aceite e a auga, entre outras razóns, ten que ver coa densidade. Non únicamente coa densidade, pero sí que tamén coa densidade. Por que sucede isto? Pois porque teñen densidades diferentes. É dicir, a auga ten maior densidade que o aceite. Para entendernos, como que pesa máis. Non é exactamente así, pero ter máis densidade na mesma cantidade significa que pesa máis. Por eso a auga vai ao fondo do vaso e o aceite, que ten menor densidade, queda na superficie. É dicir, temos dúas sustancias, auga e aceite, son dúas sustancias con densidades diferentes. A maior densidade vai ao fondo, e, lóxicamente, como que ten máis peso, pesa máis a auga, por eso queda no fondo do vaso. O aceite pesa menos, queda na superficie. Non é a única razón, podría mesturarse por outros motivos, pero é unha das razóns de que suceda isto cando nun vaso como este botamos auga e botamos aceite. Diferenza de densidades. Volvo á presentación.
E continuamos. Se seguimos falando, se falamos de sustancias, temos que distinguir sustancias puras de mesturas. Sustancias puras, creo que a palabra xa indica bastante, non? A materia preséntase de moitas formas diferentes que chamamos sustancias. A madeira, o plástico, o aire, o carbón, a auga e o diamante son exemplos de sustancias. Evidentemente, hai moitísimas máis. As sustancias puras están formadas por un só tipo de materia. Por un só tipo de materia. O oxígeno, o ouro e o sal son sustancias puras que non se poden separar noutras diferentes. É dicir, cando unha sustancia está formada por un só tipo de materia, dicimos que é pura, como se fose única, non? Para distinguila das sustancias que son mesturas. Por exemplo, todos os elementos da táboa periódica son sustancias puras. Todos os elementos que ocupan a táboa periódica. Falo do ferro, falo do cromo, falo de níquel, cobre. Todas esas son sustancias puras porque non son mestura de outras, sino que son unha sustancia única, un único tipo de materia. Como vedes aquí na fotografía, ese exemplo é o ouro. O ouro é unha sustancia pura, porque o ouro está feito únicamente de ouro. Non é mestura de outras cousas, sino que é unha única sustancia, un só tipo de materia. Entón, cal é a diferencia? Pois claro que existen entón mesturas, existen outras sustancias que sí que son mesturas de outras, de varias diferentes. Mesturas, de aí. Están formadas por varias sustancias puras diferentes. Por exemplo, a auga do mar está composta por auga e sales. As rochas teñen diversos minerais e o leite contén auga, contén grasa, azúcares, proteínas e moitas outras sustancias. Esa botelliña que vedes aí de leite ten dentro unha sustancia que é unha mestura. O leite é a mestura de varias sustancias distintas. Como vedes aí, ten auga, gran parte do leite ten auga, pero tamén ten grasa, ten azúcares, ten lactosa, que é un azúcar, ten proteínas e ten outras sustancias, como o calcio, que tamén ten dentro do propio leite. A maioría das sustancias que nos rodean son mesturas. O máis habitual é que teñamos ao redor sempre mesturas de distintas sustancias. Incluso a auga que bebemos é unha mestura, pois contén pequenas cantidades de sales e de gases. A auga que bebemos, como sabedes, non é auga pura. Tamén hai outras sustancias minerais e tamén hai gases dentro da propia auga. Continuamos. Entón, sabendo que as mesturas combinan distintas sustancias, temos dous tipos de mesturas. As mesturas heteroxéneas e as mesturas homoxéneas ou disolucións. Imos ver cal é a diferenza entre unhas e outras. Isto tamén, estamos facendo o repaso do que todo o que falamos e traballamos na aula durante estas últimas semanas. Mesturas heteroxéneas son aquelas en que se poden distinguir os seus componentes, como unha sopa de fideos ou unha rocha de granito. Nesa sopa de fideos nos podemos diferenciar o que é a parte de auga do que son os fideos. Esa mestura heteroxénea significa que podemos distinguir os elementos que a compoñen. Sen embargo, nas mesturas homoxéneas ou disolucións, como explica aí abaixo, son aquelas en que non se poden distinguir os seus componentes, como a auga do mar. Nos na auga do mar, se imos á praia, collemos un caldeiro de auga do mar, na auga do mar non distinguimos a auga do sal. Ou no aire. Nos no aire non distinguimos a mestura de gases que o compoñen. Sabedes que o aire que hai aquí na miña casa realmente é unha combinación de distintos gases. O oxígeno é un deles, pero aparte do oxígeno tamén hai nitróxeno, dióxido de carbono, é dicir, que é unha mestura homoxénea na que eu non podo distinguir que parte é oxígeno e que parte non. A simple vista non o podemos distinguir. Esas son as mesturas homoxéneas, as que non podemos diferenciar os seus componentes. Existen unhas mesturas especiais, que son as aliases, porque están feitas con metais. De aí, un tipo especial de mesturas son as aliases. Son mesturas homoxéneas, é dicir, non se poden distinguir as súas partes, en que unha ou varias das sustancias son metais. Por exemplo, unha aliase moi coñecida é o aceiro, que é unha aliase de ferro e de carbono. As aliases teñen diferentes propiedades que os seus componentes puros en mesturar. É dicir, mesturar ferro e carbono para obter aceiro ten un sentido, e é que o aceiro vai ser máis resistente que o ferro e o carbono.
como di aí, por exemplo, o aceiro é moito máis resistente que o ferro puro. Por iso se utiliza para estruturas como as que vedes na imaxe, estruturas para unha ponte, para unha estrada, para un edificio. Esas estruturas son capaces de resistir moito peso. Por tanto, aliases son mesturas homoxéneas coa característica especial de que unha ou varias das sustancias que a compoñen son metais. O aceiro é un bo exemplo de aliase. Ben, entón, se temos mesturas, como podemos facer para separar as mesturas nos seus componentes? Como podemos facer para conseguir que esas mesturas poidamos separar os componentes que as formaron? Temos varios métodos para conseguir isto, para facer estas separacións de mesturas. Temos o método de filtración, evaporación, destilación e decantación. Imos botar en ollada a cada un deles. Método de filtración. Para que facemos isto da filtración? Para separar mesturas con estas características. Serve para separar mesturas heteroxéneas formadas por un sólido e un líquido, ou por dous sólidos con distinto tamaño. Faise utilizando filtros ou cribos. Por exemplo, neste caso, temos un filtro, facemos filtración para separar o café o líquido do café que é o que imos tomar do que é os grans moídos do café, non? Que eso non queremos que caia na nosa taza. Na taza queremos que sexa somente o líquido. Utilizamos estes filtros, estes cribos, que o que fan é, nesas mesturas, non deixan pasar a parte sólida queda no cribo, queda no filtro, e somente pasa o líquido que é o que nós despois imos beber. É un exemplo, no café podíamos utilizar outros exemplos nos que se fai esta técnica de separación de mesturas. Filtración. Filtración porque ten que ver con filtros. Filtramos, deixamos pasar unha parte e non pasa a outra parte ou outro elemento desa mestura. Evaporación. Outra técnica, outro método de separación de mesturas. E agora explico o da fotografía. Úsase para separar mesturas homoxéneas formadas por un sólido e un líquido. Evapórase o componente líquido e queda o sólido. Emprégase nas salinas. Ten sentido. Eso que vedes aí é unha salina. Unha salina ten habido ao longo da historia moitas salinas como estas e sigue habendo. O que se fai delas é acumular a auga do mar, como sabedes, ten unha gran porcentaxe de sal, e o deixar estes tanques, estes depósitos de auga do mar, se os deixamos un tempo, a auga evapórase e o que vai quedar neses depósitos é a parte sólida, que é o sal. É unha maneira de facer esta evaporación, de facer esta separación, de maneira na que non temos que intervir nós. É o propio sol o que axuda a quentar esa auga, a que se evapore o líquido e deixando o que é o sólido. Así que utilízase nas salinas para aproveitar despois ese sal da auga do mar. Entendemos, creo, que ben cal é o sentido desta técnica, non? O líquido evapórase, o que nos queda é a parte sólida. Outra técnica de separación de mesturas é a destilación. Isto, cando falamos de destilación, enseguida se nos vai á cabeza, como é lóxico, a elaboración de bebidas alcohólicas, porque é unha técnica que se utiliza para isto, para máis cousas, pero especialmente para a elaboración de licores, que necesitamos facelos desta maneira. En que consiste isto? Pois é un tipo de evaporación un pouco particular, porque o vapor recóllese e condénsase. O vapor das salinas non se recolle, simplemente que vaya digamos que se desperde no aire, non? Esa auga que do mar, esa parte que se evapora, pérdese. Pero no caso da destilación, aproveítase. Por iso fai falta que teña ese tubo que vedes aí. O tubo que fai é guiar ese vapor que se produce e aproveitalo cando se condensa. Como temos falado na aula, tamén miraremos agora no repaso, a condensación é o paso de gas a líquido. Entón aquí hai como dous pasos neste proceso, imos velo agora. Na destilación hai un paso de líquido a gas, ese gas vai por ese tubo que vedes aí, e despois ese gas, cando se enfría, volve ser líquido e iso aproveítase. Por iso hai un tubo e hai unha especie como de mangueira.
Vou ler o que pon no texto. É un tipo de evaporación en que o vapor se recolle e condensa. Serve para separar disolucións de sólidos en líquidos e de líquidos con distintas temperaturas de ebulición. Por exemplo, ao destilar a auga da villa conséguese auga destilada, sen os sales. É dicir, podes aproveitar cando hai disolucións con distintas temperaturas de ebulición, como falamos, por exemplo, do alcohol e da auga, por exemplo, que teñen distintas temperaturas de ebulición. Desta maneira podo conseguir que por ese tubo, ese vapor, cando se condense e volve a ser líquido, podemos aproveitalo. E iso, dai obtemos unha bebida alcohólica. Por exemplo, un licor, un aguardente, obtense desta maneira, separando os componentes desa mestura. Ben, seguimos con outro método. Imos polo menos coñecer o básico de cada método. De cada un poderíamos falar moito. O outro sería a decantación. A decantación, como aparece aí na imaxe, utilízase para separar mesturas heteroxéneas ou sustancias con distinta densidade. Os embudes de decantación, por exemplo, empréganse para separar líquidos con distinta densidade. Iso que vemos aí, podíamos pensar no vaso de aceite e auga que vimos antes. Se eu quero obter a auga dese vaso no que estaba mesturado o aceite coa auga, desta forma podo aproveitarme de como teñen distintas densidades. Se abro agora a billa, o que vou conseguir sacar é a auga. Se despois pecho a billa, quedaría nesa parte, quedaría o aceite. Entón é unha maneira de aproveitarnos desas distintas densidades que teñen as sustancias para separar unha da outra, aproveitando a gravidade realmente. Como vedes, está como invertido, hai como unha billa, unha chave de paso. Ao abrir esa chave de paso agora mesmo, o que, se fose no caso que vemos na fotografía, se abro a chave, o que se baleiraría, o que baixaría, sería esa auga que ten un colorante, para que o vexamos ben, e quedaría o aceite. É dicir, eu podo, sin outra técnica máis que esta, podo separar unha sustancia de outra, porque como teñen distintas densidades, unha vai quedar na superficie e outra vai quedar no fondo. Se abro a billa, o que vai caer vai ser o que está no fondo. E isto chamase de decantación, a este método de separación de mesturas. Ben, avanzamos. Falamos agora de algo que sei que coñecedes tamén de outros anos, realmente un poquinho repetido en unhas cousas na materia de ciencias como noutras. Hai cousas que están repetidas de outros cursos, de quinto, de cuarto. Para min é a primeira vez que vos imparto esta materia, pero sei que nos anos anteriores tedes traballado tamén estes mesmos asuntos, así que temos que aproveitar tamén ese coñecemento, porque non é algo totalmente novo, senón sería demasiado complicado. Cambios de estado da materia, a calor e a materia. A materia pode se encontrar na natureza en tres estados. Isto sabédelo moi ben. Sólido, líquido e gasoso. Son os tres estados nos que podemos atopar a materia na natureza. Normalmente os cambios de estado prodúcense cando un corpo recibe calor ou cando perde. É dicir, a calor vai ser un dos medios para conseguir pasar dun estado a outro. Maior calor ou menor calor. Os cambios de estado son fusión, solidificación, vaporización, que pode ser evaporación ou evolución, condensación e sublimación. Imos facer un repaso a todos eles. Fusión. Pensade sempre na palabra fundir. É o cambio do estado sólido ao estado líquido dun corpo cando recibe calor. De sólido a líquido. Incluso o ferro pódese fundir, como vedes aí. Hai uns altos fornos, por exemplo, ali en Bilbao, ainda que xa é unha cousa que dá un pouco de outra época, hai unha zona na que é famosa polos altos fornos que fundían o ferro para darlle forma e para poder fabricar produtos de ferro que despois se distribuían por toda España e por outros países. E iso faise fundindo o ferro. Podes imaginar a temperatura elevadísima que ten que alcanzar o ferro para fundirse. Outras sustancias, como por exemplo a auga, necesitan chegar únicamente aos 0 graus. Cando cheguen aos 0 graus, o xeo convírtese en líquido, fúndese. Fusión. Solidificación, o proceso inverso. É o paso de líquido a sólido dun corpo. Cando perde calor, normalmente é o frío o que fai que un líquido se convirta en sólido. Pensade na auga, un exemplo que sempre nos resulta fácil, pensamos na auga, é líquida, pasa a sólida cando baixa dos 0 graus. Iso é a súa solidificación, convertirse en sólido. Vaporización.
paso de líquido a gasoso. Dúas formas. Evaporación, prodúcese a calquera temperatura e lentamente, evapórase. Hai que pensar aquí por exemplo, nas cousas que teñan perfume. Por exemplo, un xabón, unha peza de xabón que teña aroma, non? Aí estás evaporando, por eso nos chega o noso sentido do olfacto. Pero pode ser a calquera temperatura. Non hai que aplicarlle calor para que o xabón ese que temos no baño que teña ese perfume, ese aroma. En cambio, na ebulición sí que ten que ver co calor. A ebulición ocorre dunha forma rápida cando un corpo recibe calor e alcanza certa temperatura. É fixa para cada sustancia. A ebulición, nos aplicamos de calor a unha sustancia, por exemplo, volvemos a poñer o exemplo da auga, poñemos esa auga ao lume, cantámola, e o que estamos conseguindo pouco a pouco é que esa auga líquida vaya pasando ao estado gasoso por medio da ebulición, que é unha forma de vaporización. Líquido a gas. O paso contrario, condensación. Pasar de gas a líquido. Sucede cando ese gas se enfría e volve ao seu estado líquido anterior. E poño aí a imaxe, o exemplo do que falamos tamén na clase, como falamos de tantas outras cousas relacionadas con este tema. Cando ese vapor de auga na ducha, cando se enfría, é normal que vexamos esas gotiñas líquidas, as gotiñas de auga caendo polo espello do lavabo. Significa que o gas que fomos producindo co calor da ducha, agora que se está enfriando, pasa outra vez de gas a líquido. Esa auga non deixa de ser, esas gotiñas de auga non deixa de ser a auga coa que nos duchamos, non? A auga que saía da ducha, que se evaporou e que despois ao enfriarse volve ao estado líquido que tiña antes. Condensación, chamase este paso. E por último temos a sublimación. A sublimación é o paso de sólido a gas, directamente, sen pasar por estado líquido, pasar de sólido a gas. Un dos exemplos é o da naftalina, non? Que fai este paso directamente. Temperatura de fusión. Imos ver entón que é a temperatura de fusión e que é a temperatura de ebulición. Temperatura de fusión, como falamos tamén antes, decimos que cada sustancia pasa de sólido a líquido a unha temperatura fixa, que é a súa temperatura de fusión. Depende da sustancia. A temperatura de fusión da auga é 0 graus. É dicir, aos 0 graus, a auga sólida, o xeo, pasa a líquido, cando chega aos 0 graus. Desa maneira, hai un cambio de estado. Pero nesa temperatura pasa a auga. Outras sustancias non teñen a mesma temperatura de fusión. Por exemplo, o ouro, para fundilo, para que o ouro pase de sólido a ouro líquido, ten que alcanzar os 1064 graus centígrados. É unha temperatura elevadísima. Ata que non chega a esa temperatura, o ouro non se convirte en ouro líquido. E o mercurio é moi diferente. O mercurio, os menos 39 graus centígrados, é cando pasa de sólido a líquido. Así que depende, como vedes, de cada sustancia. A temperatura de fusión é a temperatura a que unha sustancia pasa de sólido a líquido. E a temperatura de ebulición, unha cousa parecida, pero é cando unha sustancia pasa de estado líquido a estado gasoso. No caso da auga, esa temperatura de ebulición son os 100 graus centígrados. Os 100 graus, a auga líquida pasa a gasosa. E no caso do alcohol, como vedes, é menor. É dicir, o alcohol non necesita chegar aos 100 graus para entrar en ebulición, para evaporarse. O que fai o alcohol é facelos aos 78 graus. Esa diferenza entre 78 graus e 100 graus é a que permite que algunhas bebidas alcohólicas se poidan facer polo método de destilación. E a do mercurio, como vedes aí, é moi diferente. O mercurio ten que alcanzar os 657 graus centígrados, estamos falando de temperaturas altísimas, por suposto, unha temperatura elevadísima que se pode conseguir nun laboratorio. Nesa temperatura, o mercurio líquido convertiríase en mercurio gasoso, que, como sabedes, é unha sustancia moi tóxica que se a respiramos a nosa vida corre perigo, estamos en risco, é unha cousa moi perigosa, moi tóxica. Por iso este tipo de experimentos con mercurio só se poden facer en laboratorios e por iso o mercurio non está á venda, non é unha sustancia que se venda nun establecemento corrente. Nos imos a un lugar a comprar mercurio non podemos, polo perigoso que resultaría.
Ben, seguimos con isto da calor e os cambios de volume. Tamén falamos de dúas palabras importantes que son dilatación e contracción. Creo que son palabras que quizás a coñecía desde antes, pero agora mellor aquí en ciencias sérvenos para entendelas mellor. A dilatación é o aumento dun corpo por influencia do calor. E aí a dilatación é o aumento de volume que ocorre nos corpos cando aumenta a súa temperatura. Aumentar a temperatura dun corpo aumenta o seu tamaño, dilátase. Un exemplo que vos comentaba na aula, na clase, e que agora poño aí nunha imaxe, é estas xuntas de dilatación que hai nas pontes. Cando cruzamos unha ponte, unha estrada, atoparemos estas estructuras como a que vedes aí. Iso que lle permite á ponte ter un espazo para poder aumentar de tamaño cando é no verán, cando a ponte está soportando temperaturas moi altas durante moito tempo, porque esa dilatación vai aumentar o tamaño da ponte, e cando veña o frío vais a producir o contrario, que é a contracción. Entón, para que a ponte teña unha resistencia e non rompa, sería moi perigoso, ten que ter como unha holgura, para entendernos a palabra, que lle permita aumentar de tamaño cando se dilata e contraerse cando se enfría. E esa dilatación e esa contracción que lle permita a ponte seguir existindo, seguir sendo segura. Por iso, como vedes, hai aquí un espazo entre medias que variará no verán, seguramente estará como máis aberto, porque haberá unha dilatación que lle permita a ponte crecer un pouquiño, e no inverno que lle permitirá a ponte volver a encoller un pouquiño, contraerse. E isto é por efecto da calor. Todos os corpos sucede isto, dilátanse coa calor, contraense co frío. Para rematar esta parte da materia temos que falar das reaccións químicas, que é a última parte deste apartado de materia, que é o apartado do tema máis extenso. Depois queda o de enerxía, pero creo que é un poquinho menor. Reaccións químicas. Entender que son as reaccións químicas é o primeiro objetivo que tiñamos na clase. Que significa reacción química, que supón, que diferenza hai entre reacción química e cambio de estado, porque veremos que son cosas moi distintas. Transformación das sustancias. As reaccións químicas son cambios da materia en que unhas sustancias se transforman noutras. Isto significa que é un cambio grande de sustancia, dunha sustancia noutra sustancia completamente diferente. Cando falábamos de cambios de estado, realmente a sustancia seguía sendo o mesmo, é dicir, auga congelada, auga líquida ou auga en forma de gas, en estado gasoso, segue sendo auga. A sustancia segue sendo a mesma. Distintos estados, como distintas apariencias da auga, pero a sustancia non cambia. Os cambios de estado significan cambio de apariencia, como de aspecto, para entendernos, non é exactamente así. Cando falamos de reaccións químicas, sí que o cambio vai ser moi grande. Imos conseguir unhas sustancias novas. Tiñamos unha cousa e obtemos outra diferente. Nos cambios de estado, pon aí no texto, as sustancias continúan sendo as mesmas. Cando a auga se congela e pasa a estado sólido, segue sendo auga. Polo contrario, nas reaccións químicas, que imos ver agora, hai unhas sustancias iniciais e ao final do proceso outras sustancias distintas. Entón aquí falamos de cambios moito máis profundos. Unha das diferenzas entre a física e a química. Na química hai cambios profundos nas sustancias. Dunhas sustancias obtemos outras que son diferentes. Falamos das tres reaccións químicas principais, que son a oxidación, a combustión e a fermentación. A oxidación, poño aí unha fotografía que nos axuda a comprender de que estamos falando. Prodúcese cando unha sustancia se transforma noutra ao combinarse co oxígeno. Daí ven a palabra oxidación, a combinación dunha sustancia co oxígeno que está, como sabedes, no aire. Oxídase, por exemplo, o ferro, pero tamén moitas outras sustancias. Aí vedes, esa peza parece de ferro, non sei moi ben que peza é, pero bueno, é unha peza que está claramente no exterior, no lugar onde está en contacto co oxígeno, e o que se produciu aí foi a súa oxidación. Nese contacto desa peza de ferro co oxígeno que hai no aire, foise producindo esa reacción química e ese ferruxe, esa sustancia que vemos así desa cor laranxa, xa non é ferro, tampouco é oxígeno, é unha sustancia diferente. Prodúcese esa reacción química e ese ferro convertiuse noutra sustancia distinta. É posible que a ferruxe sexa unha capa externa,
que se nós somos capaces de eliminar esa capa exterior de ferruse, o que está dentro da peza aínda sigue sendo ferro, porque aínda non estivo en contacto co oxígeno. Temos falado de veces tamén no cole de que temos, por exemplo, no patio as porterías que están no exterior, lógicamente, sobre todo onde hai esas xuntas de ferro nos bordes, hai óxido, non? Por esta razón. Hai unha reacción química que se produciu aí entre o ferro e o oxígeno. Outra reacción química moi importante, fundamental para a nosa vida, é a combustión. A combustión é un tipo de oxidación, é un tipo especial de oxidación. Xa sabedes que para que haxa combustión necesitamos que exista oxígeno. Sen oxígeno non se pode producir a combustión. Iso sabémoslo cando se poñemos unha vela, prendemos de lume a vela e tapamos esa vela cun vaso, cunha botella, en canto se consuma todo o oxígeno que hai dentro, esa vela apágase, porque se non hai oxígeno non pode producirse máis combustión. Como di aí, entón, é un tipo especial de oxidación que sucede moi rapidamente. Unha sustancia chamada combustible combínase con oxígeno. Prodúcese unha chama, despréndese moita calor e normalmente xérase dióxido de carbono, como aparece aí nesa imaxe que están prendendo de lume a madeira, parecen uns pavos unhas polas dunha árbore. Cando arde a madeira, transfórmase en dióxido de carbono e en cinza. Entón, estamos vendo, había un produto inicial, unha sustancia inicial, a madeira, e esa sustancia inicial, a través desta reacción química, convírtese en cinza e en dióxido de carbono, que vaise evaporar, é dicir, vaise expandir, non evaporar, expandir polo aire. Entón, falamos de sustancias distintas. De madeira, obtemos cinza, que son sustancias distintas. Non é un cambio de estado, sino que é un cambio de sustancia. Isto, por iso chamaselle reacción química. A última da que temos que falar é a da fermentación. Poñemos aí un alimento, porque ten moito que ver coa nosa alimentación, coa nosa cultura, diríamos tamén. As fermentacións son un tipo de reaccións químicas, que ocorren nos seres vivos. Algúnas destas fermentacións empréganse para producir, mirad que alimentos. O yogur, o viño, o pan ou o vinagre son producidas pola acción de bacterias ou de fermentos. Cando falamos do pan, falábamos de que utilizábamos, aparte da fariña, de botarlle sal, utilizamos lévedo, e ese lévedo o que vai fermentar, o que vai producir, pois que ese pan sexa así esponsoso, non? Que ten esa forma, ese aspecto e incluso ese sabor. Tamén falamos na aula que en algunhas culturas do mundo non utilizan lévedo co pan, e entón o que obteñen é cunha especie de obleas, non? Isto ten que ver coa religión tamén moito. Unha especie de pan, de torta finiña, non? Iso pasa en algúns lugares de Asia e de África, que a súa cultura non utilizan eses fermentos. Nos, na nosa cultura, sí que utilizamos normalmente eses fermentos pois para producir estes alimentos. No viño tamén falamos, ese fermento é un fermento natural, a propia uva ten ese fermento que vai producir que do zume de uva, cando se dándolle un tempo, hai un proceso, o que se vai conseguir que fermente e da uva, do mosto, obteñamos o viño. Entón, a fermentación é un tipo de reacción química que está moi presente na alimentación. E, para rematar, a importancia que teñen as reaccións químicas na nosa vida. Moitos produtos dos que utilizamos a diario, continuamente, estou utilizando agora precisamente un como ese, teñen que ver coas reaccións químicas, ou obtémolos grazas ás reaccións químicas. Por exemplo, a calor da combustión transfórmase noutros tipos de enerxía, no coche en movimento. É dicir, a combustión que se produce no motor dun coche é imprescindible para que esa enerxía que ten o gasóleo ou a gasolina se convirta no movimento do coche que nos permite ir dun lugar a outro. Entón, aí o que se está producindo realmente dentro do noso coche é unha reacción química, porque hai unha combustión, está ardendo un combustible, e ese combustible, despois da transformación, vaise producir unha transformación de gasóleo noutras sustancias, que son as sustancias que se producen co efecto da combustión, que en moitos casos tamén son tóxicas, que ten que expulsar o coche, co ese tubo de escape que ten,
pero que nos permite movernos, non? Se non sería imposible que os coches funcionaran. Outras reaccións químicas das que acabamos de falar agora son as que teñen que ver coa cociña, modifican o sabor e facilitan a digestión. E por último, tamén é importante falar da industria química e da cantidade de cousas que se elaboran e que son feitas por medio de reaccións químicas, os medicamentos, os plásticos e moitos outros produtos. Pensade todo o que está feito de plástico. Por exemplo, o teclado que vedes aí. Ese teclado, como o que teño aquí diante, gran parte do teclado, se non todo, está feito de plástico e o plástico consíguese cunha reacción química que permite que ese petróleo transformado noutra sustancia distinta. Entón, como para conseguir sustancias distintas as iniciais, necesitamos as reaccións químicas. Son moi importantes e podíamos poñer un montón de exemplos de fermentación, de combustión, de elaboración de produtos da industria química relacionados con este tema. Ben, este sería o repaso da parte de materia. Agora, na enerxía. Na enerxía imos falar de que é a enerxía, formas de enerxía e fontes de enerxía. E tamén, como decía antes, tamén é un apartado que coñecedes doutros anos, doutros cursos, sen dúbida. Que é a enerxía? Ben, a enerxía é a que fai que as cousas cambien. Podemos dicilo así directamente. Di aí, se observas ao teu arredor, decataraste de que case todo está en permanente cambio. Os seres vivos medran. As nubes desprázanse. Os ríos flúen. É dicir, na natureza podemos ver un montón de cambios, permanentemente cambio, continuo cambio esta natureza. A enerxía é a causante de que acontecen estes cambios na materia. É dicir, a enerxía é a causa dos cambios na materia. Produce modificacións, produce cambios na materia. E imos ver cales son as formas de enerxía que existen e cales son as fontes de enerxía que se empregan en cada unha delas. Formas de enerxía. Hai unha variedade grande de características. É dicir, non hai unha única forma de enerxía, sino que hai unha variedade importante. Hai moitas formas de enerxía. Mecánica, química, luminosa, eléctrica, térmica ou calorífica e nuclear. Cada forma de enerxía ten as súas características e imos botarlle unha ollada a que características teñen. A primeira da que falamos, a enerxía mecánica. Lembrade sempre que mecánica e a palabra ten que ver con movimento. Os corpos que están en movimento teñen enerxía mecánica. Canto maior é a súa velocidade, maior é a súa enerxía mecánica. O mesmo sucede coa masa. Máis masa equivale a máis enerxía mecánica. Nesta fotografía que vedes aí, un coche que está en movimento, un coche ten unha cantidade de masa de materia importante, unha masa grande, a mellor podemos falar que ten uns máis de 1000 kilos pode ter, de masa. Se ademais está correndo a alta velocidade, como pode ser o coche que está aí na fotografía, podemos interpretar, podemos imaginar que ese coche ten agora mesmo unha enerxía mecánica elevada, porque ten unha alta cantidad de materia e unha alta velocidade. Así que a súa enerxía mecánica é elevada. Se choca contra algún obstáculo, a enerxía mecánica que eleva tamén vai facer que o impacto sexa moito maior, porque esa enerxía vai se trasladar a ese obstáculo que atope. Entón, pensade sempre, mecánica ten que ver con movimento. Hai outras cousas que debemos saber da enerxía mecánica, por exemplo, os resortes ou os obxectos elásticos, unhas goma, tamén teñen enerxía mecánica porque poden facer mover outros corpos. Por exemplo, unha goma dun arco que lance un proxectil, pois esa goma, ao soltar, seguro que tamén ten un tope, ao soltar pode facer mover pois outro corpo diferente. E tamén, falamos tamén na aula, de que tamén teñen enerxía mecánica os corpos que están nunha posición elevada, pois pódense poñer en movimento por acción da gravidade. Falábamos na clase que se teño unha caixa no alto, no estante da aula, no estante máis alto, esa caixa pódese poñer en movimento se se cae, digamos, dese estante, porque a gravidade vai a atraer o chan. E iso tamén significa ter enerxía mecánica. É un tipo de enerxía mecánica que se chama enerxía potencial. O corpo pode estar parado,
pero pode entrar en movimento en calquera instante simplemente pola forza da gravidade. A iso tamén se chama enerxía mecánica, aínda que estea o corpo parado. Enerxía química. Aquí poño un prato de pasta e imos ver por qué. Porque non hai que esquecer que nos alimentos hai química e que esa química é a que nos permite a nos alimentarnos. Hai certas sustancias que teñen enerxía química. A enerxía química dos alimentos é a que fai que funcione o noso corpo. O noso corpo no proceso de digestión o que fai fundamentalmente é aproveitar a enerxía química dos alimentos para o noso propio beneficio, para as nosas funcións vitais. Tamén hai enerxía química nos combustibles, na gasolina, no gasóleo, no queroseno e noutros combustibles. Maniféstase cando estes arden ou cando se empregan nun motor. Aproveitamos as características deses combustibles, teñen dentro, no seu interior, unha enerxía química acumulada que é a que nos aproveitamos, pois nese caso, para que os coches funcionen, para que un avión funcione ou para encender unha caldeira, para quentarnos nestes días de decembro. E tamén non esquecer que as pilas, as baterías que utilizan os nosos móviles, os nosos foguetes, conteñen sustancias con enerxía química que os nosos aparellos son capaces de convertir en enerxía eléctrica. Iso é o que fai un móvil. O teléfono móvil ten unha batería, dentro desa batería hai unhas sustancias e o móvil é capaz de aproveitar esa enerxía química da batería para que funcione. O móvil necesita enerxía eléctrica. De onde a obtén? Da enerxía química que conteñen as súas baterías. Pila e batería ven sendo o mesmo. Enerxía eléctrica. Desta falamos moito, parámonos moito nesta, porque é a enerxía das nosas vidas, é a enerxía do noso día a día, non? A enerxía que utilizamos na casa, a enerxía que temos máis accesible. Maniféstase en algúns fenómenos naturais tamén, cando falamos dos rayos, das treboadas, aí tamén hai enerxía eléctrica, pero a que nos ocupa agora é a que nos proporciona a corrente eléctrica. A corrente eléctrica. Eses enchufes que temos na casa, esa maxia de poder enchufar algo que funcione, pois ten que ver con isto, evidentemente. Circula polos cables eléctricos e é imprescindible para facer que funcionen as lámpadas, os televisores, os ascensores, os frigoríficos, etc., etc. Unha cantidad de cousas da nosa vida cotiá, a nosa vida de cada día, que funcionan grazas á enerxía eléctrica. Pero claro, é importante a enerxía eléctrica como se obtén. Obtense a partir de outras formas de enerxía. Nas centrais eléctricas. Entón, no noso país temos un montón de centrais eléctricas que o que fan é aproveitar outras enerxías, convirten en enerxía eléctrica que é a que nos podemos aproveitar na casa. Por exemplo, pensade, aquí cerquiña en Caldes de Reis hai unha central hidroeléctrica. Aproveita a forza da auga do río Umia e esa auga do río Umia, cando pasa por esa central hidroeléctrica, move unhas turbinas, esas turbinas son capaces de convertir a enerxía mecánica da auga do río en enerxía eléctrica que poden almacenar ou distribuir as nosas casas. Entón, esas centrais son moi importantes, consiguen transformar formas de enerxía que nós non poderíamos utilizar directamente na casa e desta maneira sí, se fan ese paso desas formas de enerxía eléctrica que é a que nós utilizamos na nosa casa. Nos seguramente non temos outro tipo de enerxía en casa para poder facer funcionar o noso ordenador, televisor, a cociña, se unha vitrocerámica, unha placa vitrocerámica funciona con enerxía eléctrica. Os radiadores a mellor tamén funcionan con enerxía eléctrica, por lo menos a caldeira funcionará con enerxía eléctrica. É dicir, son innumerables os exemplos que podemos poñer de enerxía eléctrica na nosa casa. Enerxía luminosa, que ten que ver con luz, é a que ten a luz. Necesitan as plantas para realizar a fotosíntese e tamén fai posible a nosa visión. É curioso tamén, que no noso ollo tamén sucede isto. Desto a fotosíntese non nos imos parar, pero sabedes que as plantas non cazan, necesitan producir o seu propio alimento e ese propio alimento fano a través do proceso da fotosíntese. Un uso importante, aparte disto, desta forma de enerxía lumínica, é a súa transformación en enerxía eléctrica nas células fotoeléctricas. Cando a luz solar incide sobre elas,
producen enerxía eléctrica, como eses paneis solares que vedes aí. Por poñervos un exemplo, eu aquí na miña casa, no meu edificio onde eu vivo, un edificio de vivendas, no tellado temos unhas placas solares como estas. Son placas que pertencen a toda a comunidade de veciños e veciñas deste edificio. Que fan esas placas? Bueno, esas placas captan a luz do sol, aproveitan esa enerxía luminosa e a convirten en enerxía eléctrica primeiro e realmente en enerxía calorífica. O que fan, o uso que teñen nesta casa é quentar a auga da ducha, a auga para baño, para ducha, para higiene persoal. Tan é así que, por exemplo, no verán, cando hai máis horas de sol, é máis fácil que isto se poida aproveitar, eu podo me duchar na miña casa sen ter que encender gasóleo nin gas natural, simplemente coa enerxía que aproveitan estes paneis solares. É dicir, teñen somente ese uso nesta casa. Eu sei que noutros lugares estáse aproveitando cada vez máis, é unha forma de enerxía renovable que está cobrando moita importancia. Porque ten unhas características, aproveitamos a luz do sol, que o sol é algo permanente que non se vai esgotar, entón é unha forma importante de enerxía moi aproveitable, sobre todo en lugares onde hai unha cantidad de horas de sol, de luz solar importantes. Non é o noso caso tanto, pero no verán, eu xa vos digo, no verán sí que o noto na miña casa bastante, é un aforro importante tamén para a comunidade en completo, porque non tens que gastar outros combustibles. O propio sol está facilitando non ter que gastar esos combustibles, como o gas natural, como vos decía antes. Enerxía luminosa. Enerxía térmica ou calorífica. Bueno, ten que ver co calor, evidentemente. Térmico ten que ver coa temperatura, calor. E a que pasa dun corpo que está máis quente a outro que está máis frío. Canto maior é a temperatura dun corpo, maior é a súa enerxía térmica. Tamén, canta máis cantidade de materia teña un corpo, maior é a súa enerxía térmica. Este tipo de enerxía produce cambios que son moi visibles na materia. Fotografía que poño aí de exemplo é unha grella para cociñar, por exemplo, esas chuletas que vedes aí. O que se está producindo aí é que hai un corpo quente, que é a grella, e ese corpo quente está transmitindo o seu calor a un corpo máis frío, que son as chuletas cando sacamos as chuletas da neveira, están frías, e o que se está producindo é ese paso do calor da grella a calor o frío, digamos, o corpo frío das chuletas que vedes aí. E di que os cambios son moi visibles, creo que son bastante visibles, non? Produce ese efecto visible no que vemos que está como medio queimado, incluso se o deixo moito tempo, o que conseguirei é que esas chuletas poidan queimarse, a simple vista vou poder valorar se están a tempo para retiralas ou non. Afortunadamente, como é algo moi visible, cando estás cociñando, precisamente aproveitamos isto, aproveitamos que o efecto da calor nos corpos é visible e podemos decidir que xa está suficientemente pasado, suficientemente feita a carne, para poderla retirar. Así que a enerxía térmica ten que ver con isto. Co calor, é un exemplo, podíamos poñer tamén máis como en case todos. E por último, a enerxía nuclear. A enerxía nuclear é a que posúen certas sustancias coñecidas como combustibles nucleares. É dicir, hai uns combustibles que son os combustibles fósiles, que son fundamentalmente petróleo, carbón, e hai outros combustibles distintos que son os combustibles nucleares, como o uranio e o plutonio. Estes combustibles xeran moitísima máis enerxía, son máis potentes. Tamén hai outros perigos diferentes. O principal uso desta forma de enerxía é a obtención de enerxía eléctrica, é dicir, teñen moitísima potencia este uranio, este plutonio, pero ao final o que se trata tamén é de convertir esa enerxía nuclear en enerxía eléctrica que é a que nos podemos aproveitar nas nosas casas. Iso que vedes aí, esas dúas enormes chemineas son torres de refrigeración. O que fan é tratar de manter unha temperatura non moi elevada a central, o que é o proceso de aproveitamento da enerxía nuclear. Non é que sexa aí onde se está producindo a enerxía, sino que son como un sistema de refrigeración para estas centrais nucleares. É un tema moi polémico porque sabedes que na sociedade hai unha parte da poboación que está
a favor da enerxía nuclear e outra parte en contra. Entón é un tema que ocasiona debates bastante enfrentados entre os partidarios de que esta enerxía nuclear se promocione, se promova, e os que son as persoas que son contrarias e que preferirían que este tipo de enerxía nuclear non se empregara. E para rematar xa todo o repaso, fontes de enerxía, é dicir, diferenciar formas de fontes. As formas serían os tipos que fomos mirando de enerxía mecánica, enerxía lumínica, enerxía térmica, esas son as formas. As fontes son os recursos naturais que utilizamos para estas formas de enerxía, é dicir, o que sacamos da natureza para aproveitamento enerxético. As fontes de enerxía son os recursos naturais dos que obtemos a enerxía. E temos que distinguir fontes de enerxía renovables e fontes de enerxía non renovables, que é algo que tamén sei que sabedes bastante ben. Fontes de enerxía renovables son as que non se gastan porque se producen constantemente. O sol, o vento, a auga, a calor interna da terra e a biomasa son fontes de enerxía renovables, non se esgotan. En cambio, existen outras fontes de enerxía non renovables que son moi importantes na nosa economía, na nosa vida, pero que teñen un inconveniente e é que gastámolas máis rápido do que elas poden reproducirse. É dicir, que se poden esgotar. Son os combustibles fósiles, como dicía antes, como o carbón, o petróleo e o gas natural, pero tamén minerais como o uranio e o plutonio. Deles, podemos falar do petróleo. O petróleo é un combustible fósil que, aínda que se poida reproducir, poida xerar máis petróleo, nós, a sociedade, o mundo, a economía mundial, gasta moitísimo máis rápido o petróleo. Non lle dá tempo ao petróleo a poderse recuperar. Por tanto, é unha fonte de enerxía que non é renovable. E evidentemente, chegará un momento en que se esgote. Por iso vivimos unha época na que se buscan fontes de enerxía renovables, unha alternativa ao uso do petróleo, por poñer un exemplo. Ben, e iso sería un poquinho o repaso dunha unidade que é longa, sei que é longa, por iso levo dicindo desde setembro, desde que empezamos, que evidentemente hoxe podíamos facer un repaso do que fomos mirando todas estas últimas semanas. Podo decir o mesmo que dixen cando falei da área de ciencias sociais. Si deixamos para o último día ou penúltimo día todo isto é moi complicado. En cambio, se fomos responsables, fomos mirando, fomos revisando a cada pouco o que íamos aprendendo nesta unidade, seguro que chegamos agora e non nos resulta tan complicado. Simplemente que nos vale para facer ese repaso de cousas que xa sabíamos, que non estamos aprendendo hoxe, senón que fomos aprendendo pouco a pouco. Porque a nosa cabeciña non é capaz de aprender todo isto nunha tarde. Eso sería pedirlle demasiado ás nosas cabezas, as vosas e as dun adulto. Por tanto, a única opción posible é ir aos poucos. Se non fixestes isto, se non tedes ese hábito de facer isto, tedes que concienciarvos de que é a única maneira de conseguir que as cousas poidan ir transcorrendo con facilidade. Así que se non o fixestes ata agora, polo menos pensade en cambiar ese hábito de cara ao inicio do ano 2022, que o ano novo polo menos sirva para ese cambio de hábito. Eu, se tivera que estudar isto na vosa idade, igual que teño que facer outras cousas, non o podo deixar todo para un día. Non sería capaz de facelo. E digo coa miña idade, coa vosa aínda menos. Así que sabedes que teño razón, creo, pero hai que facelo. Digamos que ese sería o mellor consello que vos podería dar eu, e por iso, como creo que é o mellor consello que podo dar, e un consello que podo aplicar, podo dalo porque tamén o aplico ao que fago eu, xa o fun dicindo desde setembro. Así que digo que vos acostumedes a facer así e veredes como as cousas van moitísimo mellor. Ben, non me estendo máis, foi unha hora prácticamente, beso aí de grabación, e nada, vou publicar agora para que o poidades ver agora, e se non é agora,
aínda que sexa pasado a proba, válenos tamén, porque do que se trata é de aprender. E se facemos a proba, os resultados non son os que nos pensábamos, bueno, pois significa que temos que tamén aprender diso. O mellor podemos aprendelo despois. Aprendelo despois, porque sempre estamos a tempo de aprender as cousas, nunca deixamos de aprender. Así que, con esa idea, remato o vídeo, vou no colgar agora, e espero que, bueno, que axude tamén a comprender definitivamente e a repasar este tema. Pensando xa, eu, xa estou un poquinho na mente, nas seguintes unidades. Así que nada máis, un saúdo do profe David. Vémonos.